La privatización de la sanidad, ¿no? A mí me parece muy mal que lo privaticen. No me parece bien que lo privaticen. Estoy a favor de esto. Nosotros venimos a ver al santo, que es amigo nuestro, Santiago. Non, eu veño a manifestación porque son psicólogo, traballo na sanidade pública e o que non pode ser despois de 35 anos e un día de transacción, non de transición, de transacción, que haxa 800.000 millóns para un portaavións Juan Carlos I que ten a altura da Torre de Hércules. O que non pode ser que den 4 millóns ao Papa. O que non pode ser é que den 50.000 millóns aos bancos e estén desfacendo a sanidade pública con corrupción e con intereses bastardos e espúreos de algúns políticos. Bueno, creer ya... Creo en mí poco más, majo. Non hai atención médica pola tarde na meirande parte dos hospitais. Están pechando salas, por exemplo, no Hospital Avente e Lago da Coruña, están pechando salas de cardioloxía, están pechando salas de uroloxía, están pechando salas de digestoloxía. Quere dicir, a sanidade pública está en pública subasta, como está en pública subasta prácticamente o Estado español, que está en falencia, está en quiebra. Pero está en quiebra por a corrupción dos políticos, non porque non haxa dineiro, sino porque sobran ladróns. Manifestación refleja lo que ha reflejado en todas las manifestaciones que hemos ido desarrollando en las plataformas en toda Galicia, ¿no? Aquí hemos tenido hoy probablemente más de 40.000 personas y supone pues una de las manifestaciones más importantes de Galicia y en este caso en defensa de la sanidad pública. Bueno, esta manifestación refleja el profundo rechazo que la privatización y el deterioro de la sanidad pública despiertan en la ciudadanía. Creemos que tiene que ser escuchada por la administración y creemos que tiene que acabar esta locura de reducir gasto y privatizar los nuevos hospitales, multiplicando el coste de los mismos y que solo nos conduce a la quiebra del sistema. Es un problema político porque el Partido Popular, Núñez Feijóo, nos quiere aplicar las fórmulas neoliberales que consisten en reducir el sector público, privatizar la sanidad y todos los servicios. Frente a esto hay otra política y esa otra política es la que defendemos las plataformas, que es reforzar la sanidad pública, incrementar el presupuesto sanitario y reducir la ineficiencia, mejorando la calidad del sistema. Ahora empiezan pues con la lavandería, con mantenimiento, con la cocina, pero después sí estamos convencidos de que se va a privatizar mucho más, como van a ser los laboratorios, rayos, que ya se está empezando a ver, y eso nos va a afectar a todos los sanitarios y como trabajadores, pero va a afectar a toda Galicia como usuarios, porque la sanidad se va a empeorar. Por mucho que digan que la calidad no va a bajar, claro que va a bajar. Pues mira, como casi todos los sectores, empezamos por recorte, por a congelación salarial, por o acuerdo que tiñamos en marcha pospoñero hasta sabe Dios cando, pues merma de sustitucións, co cual nas plantas estamos traballando ao 150%, se non é máis, e xa ves, estamos así, un pouco cabreadas, enfadadas. Que a frase non, non, non a privatización. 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 Esto da sanidade levamos toda a vida queixándonos dela porque realmente sí que podería mellorar, pero é a nosa, e como é nosa non queremos que ninguén... Un saúdo das 50 entidades que forman a plataforma de Ferrol. Un saúdo aos galegos e galegas que estades aquí para parar esa nova marea de chapapote que non só afecta as nosas costas, senón a todo Galicia. Pola sanidade pública de Pontevedra. Estou aquí representando o movemento veciñal de Vigo. A FADE ten moi claro e di moi alto non a estafa, non a privatización. Ahora, bons días. Eu estou aquí en representación da Plataforma en Defensa da Sanidade da Mariña Lucense. Gritan moi alto, que isto é un atraco. Pola restitución do servizo das análises clínicas na área de saúde do Salnés, que foi desmantelado pola Consellería e trasladado a Pontevedra en decembro do ano 2009. Contra a privatización da sanidade pública, vivan as plataformas en defensa da sanidade pública.
Queda todo o centro de Lugo sin especialidades. Reclamamos os lucenses un centro de alta resolución para a cidade. Sanidade pública de calidad, non a privatización. Liberemos entre todos e todas a sanidade da especulación e da cobiza, non as privatizacións. Saúde e sigamos loitando. Dende a plataforma de Vigo defendemos a sanidade pública reclamando un hospital e uns centros de saúde 100% públicos e para o 100% da cidadanía da nosa área sanitaria. Que non queremos a censura como fixeron outro día no Hospital da Coruña, que nos censuraron a mesa redonda que tiñamos previsto facer e tuvimos que facela na rúa. Así a todo, fixémola e non nos van a parar e non nos van a facer calar. E todo gracias a todos os que están aquí de toda Galicia, ás autoridades e a todo o povo. Moitas gracias a todos. Seguiremos adiante. Queremos un goberno que nos goberne desde aquí, de Galicia para Galicia, e non unha franquicia do PP de Madrid. Sentimos orgullo da nosa sanidade pública, porque é boa, porque nos atende ben, porque podía atendernos aínda mellor cunha política que a coidase, porque é nosa. Baixan os lobos do monte. Este é o tempo no que temos que defender a nosa sanidade pública, dos que veñen trabar nela, regañando os dentes. Este é o tempo no que temos que defender a sanidade pública da barbarie. E tanto ten que a barbarie se presente coas mellores maneiras. Será a nosa xeración que envexa como lle tiran das mans o que é público, que permita que llo rouben, pois seguirá a haber sanidade, mas será a propiedade deles. O noso pasará a ser seu. Para defender a sanidade pública deste ataque é necesario conseguir unha enorme movilización social que incluya a toda a ciudadanía, xa que a todas e a todos pagaremos as consecuencias de perderla. Esa enorme movilización social comeza hoxe, aquí, coa forza de todas e de todos, coa vosa forza, coa forza da razón na defensa mellora da sanidade pública. Moitas grazas. Non, non, non! Non sei se sabedes que a fin de semana, hai 15 días, cando estuvo aquí Benedicto X sube palito, levaron un nabo de grande como esta catedral, porque contaban con 1.200 autobuses e chegaronlle 400, e a mitade dormiron aquí no convento das amigas estas. Pero despois a conferencia episcopal sacou unha nova modalidade de reconto de xente que era os que a viron por televisión. Iso tamén conta. Por eso debe ser que hoxe están funcionando todas as webcam de Santiago menos a desta praza, para que non se una a xente que podía ver pola webcam. Ben, como xa vedes o que está caendo, vamos a lixeirar e vamos deixar con Uxía Senlle, que vos vai cantar o que se converteu xa no himno desta plataforma. E tamén quero que as nosas tarxetas acrediten esperanza e que repartan aluminios, quirófanos e batas blancas. Doutor, doutor, receíteme apertas, xornadas de portas abertas, rayos de sol de porcelana, facer o que me veña en gana. Doutor, que teño frío e a miña vez non dá chegado.